Que tal, señoras e señores? Son as 6:31 minutos da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia. Como cada tarde estamos no Voltas co Prato. 6:31 pola hora nova. Que non nos seguides nas redes sociais? Pois tedenos que seguir. @Voltas co Prato. E están penduradas todas as receitas que enviades e que cociñan os nosos cociñeiros. Así que pasen, por favor, Xulio e Begoña. Un aplauso para eles. Cambiaste o reloxo, non? Sí, home. Sí. Sí. Son automáticos, home. No, pero ainda non te reloxos que hai que cambiar ou non? Sí, o do coche. Que O coche, eu hoxe tamén. cando cheguei, digo, Eu ostras, tamén, ves? fáltame unha hora. Ves? A mí tamén me Que pasa. pasou? E a Xulio? Amigo da cociña. O da cociña? Sí, É dos de... É dos de descolgar. Sí? Tamén, é dos de colgar. Vale, xa o puxetes. Já está. Bueno, pois hoxe, pola hora nova, imos cociñar o que nos trae a nosa queridísima María de Carballo. Ola, son María de Carballo. Veño aquí a explicar como se fan as croquetas de brócoli. Eu cozo brócoli, poñolle cebola a pochar, botolle todos os ingredientes, e poño a fariña a cocer. Logo preparo a bechamel co leite, croqueta faise con boa bechamel. O deixo enfriar, fago as croquetas, envolvoas en fariña, huevo e pan rallado. E a sartén. Están riquísimas. Un bico para todos. Xulio, Joder. o meu amor por ti rebota, explota, como o brécol na pota. Despois a xente fala, calleta. Ai, Non Dios. empecemos, Queres que o faga con Madre ela? mía, vou facer de cura. Veña, a casarse. Ti queres casarnos? Ostras, non habería máis nada que me gustara. Bueno, a nosa queridísima convidada propón a receita con brócoli, María. Non sei que ides facer vos a golpe de luns. A ver. Pois eu vou facer unhas croquetas. Vou facer caso a convidada, vou facer unhas croquetas de brécol riquísimas, xa verás que ricas me quedan. Sí. Pero vou nas acompañar con polvo á feira. A feira. A feira, o meu estilo. O sea que non vais ir á feira. No, non vai ser á feira, pero vai levar os ingredientes. Xa, pero non vais ir á feira. Non trouxeches para cocer nin nada. Algo riquísimo, veño a gañar. Vale, xo Adiela, vai facer croquetas de brócoli con polvo á feira. A ver que fai. Xulio Mato? Eu non. Eu non vou fazer croquetas, porque xa as fai a convidada, xa as fai Begoña, Claro. senón aburrimos. Recordo, chica, a semana pasada, cando te guiaches pola xente, ganabas. No, un día guiei-me e non ganei. Bueno, pero é a excepción que confirma a regra. Bueno, hoxe vou facer unha cousa que me gusta a mí moito. Que son? Que me gusta moito o brécol, son os pasteliños de brécol, polo e queixo. Moi ben, gusta. Queixo, en este caso non é de arzúa, pero vou facer unha salsiña de queixo de arzúa. Pero gusta. Para compensar, sí. Pasteliños contra croquetas, pero os dous van levar brócoli, así que cociñamos aquí, no Voltas co Prato, quedamos con Begoña. Veña, dalle. Vamos, Begoña. Moi ben, cañotes. Que? Pois vouche explicar como vamos facer. Vouche ir dicindo o tema da bechamel das croquetas, vale? Vale. O sea, porque, espere, eu teño que dicir que as túas croquetas son especialmente coñecidas. Elo, por qué? Porque sei que levas moitos anos perfeccionando a túa técnica croquetil. Sí, porque levo moitos anos facendo ias. No, pero cantos anos pode ter a túa receita de croquetas? A ver, levo 17 anos na cociña. Ajá. Pero funa perfeccionando, eu que sei, ao mellor 10 anos. 10 anos? Sí, pode ser. 10 anos mellorando as croquetas? 10 anos mellorando as croquetas. Podemos estar diante das croquetas máis ricas de Verín e comarca? Bueno, a ver... Incluso por riba das nais, das aboas? No, Ah. eu sempre digo que as croquetas da casa das máis e das aboas Xa. é o máis rico. Miña mãe leva 2 meses facéndoas, Xa leva 2 meses? 2 meses solo. Pero facéndoas, o sea, nunca fixera croquetas? No. Ostras, que guai. Mira, vouche dicir como os fago, vale? Vale. Puxen un pouquiño de allo neste caso. Moi ben. Vale. Agora vou botar 120 gramos de manteiga. Que iso é moita manteiga, Para 1 litro de leite está que ten que ser. E vamos usar 150 gramos de fariña. 150 de manteiga, no, 120 de manteiga, 150 de fariña. 150 de fariña. É 1 litro de leite. É 1 litro de leite. Neste caso, como o brécol non ten ninguna parte grasa, que é unha verdura, Xa. por non temos que usar, non temos que baixar a cantidade de manteiga. Porque normalmente baixalo un pouco, dependendo do que lle botes. Claro, se as faz de xamón, se faz de xamón, como o xamón ten un poquinho de grasa, o que facemos é non botar tanta manteiga. Pois baixámoslle a 110, a 100 gramos de manteiga e listo. Ti utilizas o método Xulio, que é moita manteiga. No, moita manteiga non é Bueno, porque é método que ten que croqueta. levar. É a que ten que levar, vale, Sí. vale.
120 de manteiga, 150 de fariña e 1 litro de leite. É un para litro de facer leite e un as pouquiño... croquetas de Begoña. Ahora vamos a botarlle. Isto podemos botar, por exemplo, se nos sobra un guiso, podémoslo facer tamén con polo guisado, unha Porque ternera guisada. entendo que isto é a base de calquera croqueta. Isto é unha base de cualquera croqueta. Claro, porque as croquetas sempre se utilizamos moito, fixémolo xa no programa, Exacto. xa falamos, de aproveitamento. De aproveitamento, Pois sí. co cocido, incluso hai xente que con resto rustrido da empanada, hai Sí, con moitas cousas. con que moitas se pode cousas, facer, sí, non? sí. Vale, Eu creo que admite todo. de todo, é verdad. Sí. É verdad, é verdad. E Sabes ahora- con que as teño visto eu? Que as fai a xente, incluso cos paus de cangrexo estes. Sí, bueno, a mí eso non me gusta. Non che gusta? No. A mí tampouco, A mí eso non me gusta nada. Xa, No. por que? Porque me parece unha atrapallada. Unha atrapallada? Sí. Home, a ver, si tes restos de cocido, metes ya antes restos de cocido. Home, claro, ou unha peituga de polo ou cualquier peituga. cousa. Sí, pero eso é un sucedáneo. Vale, vale, Non é vale. moi guai. Pois mira, xa que estamos aquí, que chama a xente da casa 664-483-419, chamade ao voltas co prato e contade que facedes as croquetas, que queremos todas as receitas de Galicia de croquetas, que seguramente haxa 5 receitas por cada casa. Mira. Ao millor. Ahora estou Así que chamade. voulle rallando nesa manteiga, voulle rallando o brécoli. Ah, Vale. vale, o sea, que o brécolo que faz é O relalo brécolo que fago é relalo, así. Non, ni no picas ni nada, simplemente que o E rallas. deixo que cociñe con esa cebola, que cociñe un pouquiño. Pero estou vendo... Ah, non. Pero deixes o que é o cañoto do brécolo non usas, non? No, non o uso. Vale, vale. Esta vez non hai cañotas. Nada, non hai nada. Nah, ese brécolo non sei Hai eu. solo flor. Ese brécolo non sei eu, O sea, que eso non o usas, pero No. por qué? Podrías usar perfectamente isto, por Sí. exemplo, ahora cocémolo para facer un puré ou facer cualquier cousa. Claro, Perfectamente. pero para as croquetas no, mellor non non. o uso, prefiero non usar, prefiero solamente usar as puntiñas. Vale, pois deixámoste Vale. relando. Vale. Moi bien. Marcho con Xulio Mato. Veña. Xulio, que non nos dixen antes, pero a xente da casa tamén ten que saber que se nos chama pode gañar 50 euros ahora e 50 máis tarde. É que de verdade, despois dis que ti tamén aprendes, ves? Hombre, eu aprendo todos os Ti tamén días. aprendes, eu aprendo, cociño, fago un mus espectacular. Sí, sí. Eh, É un humor de libro, de feito. De libro. Sí. De tirarme a cabeza, como De tirar a cabeza con libro. Mira, aquí teño. Veña, pasteliños, estás por Eso, aquí, picado. Polo. Polo. Brécol e Moi ben. queixo. Entón, empezamos co polo. Teño aquí o polo, que puxen a saltear e botelle un trociño pequeno de cebola picadiña. Moi Vale. picadiña que está por aquí. Ajá. Vamos por aí, andan os trociños. Que leva un pouco de aceite, cebola e o polo. Xa Sal e pimenta. Sal e E aquí pementa. estou picando. Mira, son uns 300 gramos de polo, Ajá. unha ceboliña pequena que xa na pesei, e uns 150 de brécol. O sea, que leva a metade de brécol que de Que- polo. que de polo. Entón son uns pasteliños de polo. Con brécol Un pouco e de queixo. brécol. Sí, sí, porque Non? o queixo vai levar bastante. Entón, Vale. vamos a Así deixar me ese gusta. orden. Entón, ahora vou Ti sí que- saltear todo. Perdón, ti sí que utilizas todo o brécol, non? No. No, porque o cañoto tarda máis en cocer. Entón, eu prefiro Pero que nos utilizalo... pasa co cañoto? Que tarda máis en cocer, estou che dicindo, entón corremos o riesgo que a flor se nos quede ca flor. Entendes? As cañotas non están de moda, cañotas. Vale, entón tarda en cocer, non o utilizamos. Claro, no, Moi ben. utilizámoslo para outras cosas, Para para outras crema, cosas, claro, para outras para- cosas, pero para neste que sea, caso, para para os un caldo de pasteliños verduras. ou para as croquetas, no. Moi ben. Para isto non nos... Vale. A mí non me dá o xuego. Entón, ahora, mentras se nos saltea eso, vale, vou empezar a facer a base do pasteliño, que é como unha especie de bizcocho salgado, pero non vamos a incorporar todo, vamos a facer como capas. Mira, este é o molde. Sonache? Sí, é dos gatos fusios. É dos gatos fusios, hai que aproveitar as cousas. Moi non? ben, moi ben. Vale, entón vai Vale. levar unha capiña de crema, o recheo que estamos facendo, e vámoslo cubrir outra vez ca mesma crema. Bueno, a crema, o almohado. Sí, é un almohado, non? Eso, vale, sirve este molde, sirve un molde de magdalena, sirve un molde grande de biscoito, o que queiramos. Entón entendo que iso despois valo meter no forno a cocer, non? Claro, pois vai ir ao forno. Moi ben. Entón, Moi mira, ben. para a masa teño 150 gramos de fariña, Correcto. 125 de leite, Como, perdón, canto dixeches? 125 de leite. Vale. 150, 125. Botamos un poquinho de sal, Ajá. unha cucharadiña de levadura química e 2 ovos, nada máis. Fácil, sinxelo. É super É sinxelo. para toda a familia. Eso é. Non? Para toda a familia, se somos moitos, hai que botar o doble da receta. O doble de receita. Bueno, vamos ver que lle parece a nosa convidada de hoxe. Imos chamar que pase, por favor, María de Carballo. Un aplauso para ela. Hola, María, ¿cómo estás? Bien, bien. ¿Estás bien? Muy
ben, hombre, con este cheiro que hai aquí Verdad? moito mellor. Oye, que tal tempo de chamades por Carballo? Porque a verdade é que hoxe está un día espectacular. De primavera, verano, de verano, Xa verano, viches verano. que me puxeron camisa de primavera, a Eu mí, tamén. A ti tamén? De vestido Así, así dá gusto. E loja de así dá gusto. sandalias para... Mira, por un lado temos os pasteliños de Xulio e polo outro temos as croquetas de Begoña. Vamos ver as croquetas? Que son máis guiadiñas ao teu, son máis parecidas. sí, Veña, vamos a ver. sí, a ver. A ver, Begoña, contalle aquí. Pois mira, pinta, xa teño ten moi aquí, boa pinta. xa teño aquí botado, que lle botei 120 gramos de manteiga, 150 gramos de fariña de trigo, 1 litro de leite, un pouquiño de cebola, un pouquiño de allo para que rustrira, relei un pouquiño o brécol e ves que xa está empezando a coller Sí, así... está como- sí, é como Xa empezando a cociñar. A bechamel da... Sí. Da croqueta. Eu teño un truco aquí, que é normalmente cando se separa xa da parede Eu está, tamén me pasa igual. pero hai veces que sacas así un pouquiño, bótalo nun vasiño, e cando ves que xa se fai bolita, xa está. Xa está. Para. Pero é moi espera. difícil de- Espera, María, espera, que eu son un pouco corto para isto. Sí. Vale, a mí non me dá a cabeza para estas cousas. Que truco acabas de facer? A ver, Ainda non o fixen. pero que vai va... facer. Ainda non o É que, fixen. é que me acaba de voar a cabeza, o sea... Mira, no, a ver. é moi fácil. Tú colles Sí, un pero pouquiño mira da xa masa. como espesa, ves? Sí. Tes aí que un vasiño, mételo para dentro. Se ves que se desfaya, se fai xa unha bolita, que se fai a boliña, Claro que se pode facer que xa se pode facer a croqueta. Porque normalmente a croqueta ten que despejar da olla. Claro, da Claro, olla. é cando a bechamel está no punto. Claro. Por decirles, É que o vale, máis vale, importante da croqueta é a bechamel. Sí, Vale, vale. é o máis importante. Para Sí, min, porque desde- hai croquetas que... Que non teñen así Nah, moi bo. que non teñen así Mira moi cando bo. brócoli. Pero este sí, Ten unha pintaza. Ten unha Sí, sí. pinta Eu botei exquisita. un pouquiño de noz moscada e un pouquiño de pementa. Eu tamén. Tamén lle boto Así. sempre non Bótate un pouquiño para aquí, María, así, porque te vexan así. Ai. E se non así, ves, así vente na casa. Ah, Ves, é de outra maneira. Hombre, como me chica así de guapo. Claro. A Quero ver, que me vexan. Verdad, que te vexan ben así na televisión. Bueno, falta algo, Bego. Nada, deixar que se cociñe un pouquiño máis, porque ainda lle falta un pouquiño. ainda lle falta, E despois deixo repousar. O mellor é facela á noite, Ajá. e pois á mañá seguinte, bolealas xa. Claro, porque se non pegan as mans. claro, as Claro, croquetas se están hai nas que frías. deixar a refriar. Claro, claro. Donde deixámonos a refriar fora, Exacto. non, a temperando, Atemperando, podémosla meter en Oi, pero cando teño está un, fría. xa na neveira. Exquisito, eh? A ver, vamos Xa ver está. como Vamos a ver, vai, mira como se pega, xa se Sí, despega, se ves? despega, ves? Ese é o truco. Vale, eso mostro a cámara, mostro así para que se vexe. Fixadevos que xa non queda nada pegado. Vale, se o quitas ti, Begoña, xa non se ve. A ver, como E fa? agora, aí Quita, está, pero despega, aí despega está, da ves? olla. Xa se despega, claro, Xa se despega sola. Vale. Entón, ben. esa cando está no punto. Claro. Moi ben. Aí está no punto, deixámola repousar Ajá. dende a noite ata a mañá, e a mañá seguinte boleámolas. Moi ben, pois vamos con Xulio a ver que está facendo cos seus pasteliños. Ponte por aí, María, que che conte. Hola, María, mira, xa teño Hola. todo listo. Ai, mira o queixinho. Madre mía, que ben rayado. Aquí teño un salteado de polo, un poquinho de brécol e unha poquinha de cebola pochadiña tamén. Vale, está simplemente salteado e o brécol, como poder ver, ainda Sí, está... está, sí, crujiente. Sí, ainda está un pouco Porque se cru, vai acabar non? de cociñar. Vale. Bueno, mesturar co queixo e aquí teño unha base como se fora un biscoito, pero ensalado. Sustituín o sal, o sea, o azúcar polo sal. Ah. E agora vamos a xuntar o queixo aquí. Vale, ese queixo... Iso tamén ten unha pinta ¿Verdad? exquisita, eh? Sí, Claro, sí, isto sí. despois queda moi rico. Leva eu metería- tanto queixo como polo, non? No, tanto queixo como brécol. Como brécol, Eso. e despois polo leva un pouco máis. Le leva un poquinho máis de polo. Perfecto. Eso. Vale. Ten unha pinta exquisita, Mesturámolo, eh? deixámolo Vale. aí e agora vamos a empezar a rellenar. Mira, e vamos a rellenar, en vez de integrar todo aquí, o que vamos a facer é 3 capiñas. Vamos a botar unha capiña da base do biscoito salgado, E despois unha capiña do mestura, non? despois a mestura voucho facer para que o vexas. Rápidamente. Igual tes máis que facer. Vale. Metemos a nosa mestura dentro. Vale. Moi ben. Bueno, María, teño que preguntar cal dos dous crees ti que che pode gustar máis? Aí sin probalo. Pois mira, isto é unha cousa para min innovadora, Novedosa. novedosa. Non o vin nunca facer. Sin embargo, as croquetas, como xa son un pouco experta nelas, Claro. Pero non sei despois Claro, logo. tamén despois, te imagina que a croqueta dela está espectacular. Claro. E dis ti, moita novedad, pero... claro. Bueno, vai no pensando Eu penso que van a estar as dúas van a estar as dúas perfectas, porque boísimas, teñen unha pinta como sempre neste exquisita. programa. Sí, Bueno, sí. pois teste que ir sentar ali a zona de sufridos, despois chamote, vale? Vale, pois Un aplauso para María de Carballo, que está con Gracias. nós, no voltas co prato. Gracias. Hai esas capiñas. Claro, ves, Esas esta xa está capiñas. ca outra capa por Ves, riba, ves. xa cubrín. Ves. Vamos a coller a xente que nos chaman. Creo que vamos a Valga. Marisa, que tal? Boa tarde. Boa tarde. Como estás? Moi ben. A ver, vos por aí facedes en Valga croquetas ou non?
Sí, facemos de moitas cousas, de moitas clases. Di Xulio, home, eu que sei, ao mellor hai algunha casa na que non gustan as croquetas e non se fan, podía ser ou non, Marisa? No, facémolas. Vale. E de que as facedes vos? De todo, de sobrantes e do que sea. Do que sea? De marisco tamén. Tamén? Sí. Vale. Oiches, e que che parecen os pasteliños que está facendo Xulio? Porque eu, de verdad, nunca vira algo así. No, é un pastel tampouco nunca o din. Pois tens que probalo. Tens que probalo, Marisa. Moi ben, pode ser que estea ben, Tens que intentalo facer... No, cheirar, cheira, que eu estou aquí xa cheirando un pouco que salteu o Xulio. Claro que estás aí a cheiro do pelo. Claro. Bueno, Marisa, moitísimas grazas por chamar. Vente cando queires polo programa, vale? Moi ben. Veña, un bico. Veña, chao, Lola. Chao. Deixamos aquí a Xulio cos seus pasteliños, que eu creo que van ir ao forno en breves, non? Sí, en breves. Vou limpar un poquinho o molde. Vale, perfecto. E ti telo todo xa listo e predisposto? Eu fixen a salsa mientras tú falabas. Mentras eu falaba, pois vou seguir falando, porque o brócoli é originario do Mediterráneo Oriental, pero, como case sempre, os nosos amigos, os romanos, ocupáronse de estender o seu cultivo por toda Europa. Aínda así, tivemos que agardar moitos séculos para que fose algo habitual, polo menos nestas latitudes. E ollo, que se vos animades a plantalo na casa, seguro que vos sorprende. Vanlle de maravilla os solos húmidos e tamén aguanta moi ben o frío, así que tomade nota para o ano que ven, porque sí, é un cultivo de inverno. Mentres podedes ilo mercar ao súper. Certo é que non está barato, pero paga a pena facerlle un sitio na cesta da compra. Polo visto, é un alimento excelente e a Organización Mundial da Saúde recomenda o seu consumo. Supoño que será por iso que agora consumimos 10 veces máis brócoli que hai 10 anos. Anda brócoli, Bueno, e por certo, que se non nos seguides, tedesnos que seguir aínda nas nosas redes sociais. Sabedes que temos penduradas aí todas as receitas @avoltascopratos. Seguidnos que cada día somos máis platers nas redes sociais. Vamos con Begoña. Begoña. Hola. Manda brócoli, Manda brócoli. Manda brócoli. Por que estabas co batedor aí? Porque estaba facendo a salsa esta. Facendo ruido, molestándome a min, cando lle conto cousa a xente. Que color? De que che ten color? A ti dache igual o que estou dicindo eu, non? Eu non che fixen caso. Xa. Viches que color, Marguai? Sabes de que ten cor? De pemento moído. Exacto. Non esperabas que soubera. Moi ben. Porque mo chivaron. No, xa o sei, xa parecía a min. Vale, entón isto que leva o pemento... Mira, é unha maionesa que fixen cunha allada, vale, con pimentón e aceite, vale, para acompañar as nosas croquetas de brécol, co pulpo que vamos a facer así en lasquiñas finiñas e vámonos emparrillar. Vale, porque leva pulpo. O sea, leva pulpo. O teu prato leva polvo. Sí. Moi ben, pois pregunta de concurso por 50 euros. Con que acompaña Begoña as súas croquetas de brócoli? Con polvo a grella. Estás segura? Segurísima. Antes dixetes que iba a ser a feira. Pero porque era a salsa. Pero é a... A grella. Segura? Segurísima. Polvo a... Grella. 664 4834 19 chamade ao Voltas co Prato, 50 euros en xogo. E agora que repousou a túa masa, sí, que botou un día, bueno, antes dixéchesme, fora do programa, dixéchesme que con 4 horas ou así sería 4 horas sería suficiente, sí. Creo que está carraspeando Xulio porque creo que... Quero ir ao forno. Ten que facer moitas cousas. Él non sabe pedir paso. Él ven aquí incordiar. Perdón, porque é que estou trabajando. Aí está, desculpa, perdón, querido presentador, todopoderoso Cañotas, o que queiras. Sí. Vale. Abro o forno, anda. Mira, os pastelines están listos. 30 minutos a 180 graus. Vale. 30 30 minutos a 180 graus. Veña, vamos alá. Queres algo especial? O que queiran. O que queiran, vale. Vamos ver. Aí está, gusta mogalo, sí. Vamos con Begoña a ver como anda ela aí rebozando, preparando. Pues mira. Quero saber como se reboza. Mira, neste caso estou usando un pouco de fariña, pero podríamos usar simplemente un pouquiño de aceite. Se a masa está ben, ves que se despega perfectamente, un pouquiño de aceite para que non levara tanta fariña. Eso é para facer os boliños. Os boliños, das sí, croquetas. das croquetas. Vale. Non ves? Simplemente faz así. Eu a veces tamén, se non teño moito tempo, cortos en cuadrado, fago unhas croquetas cuadradas. Sí que teño visto, é verdade, ahora que o dis. Co tempo... Pero, sabes que pasa? Eu non sei porque a xente as fai alargadas. Non sei. Porque a min as croquetas gustanme redondiñas. Eu digoche que antiguamente nos restaurantes o que se facía era con manga pastelera. O que se facía estirábanse e cortábanse en vez de... Amiga, vina que curioso, Sí. Non sabía eu. Mira, agora fagolle así. Dalle lume aí. Aquí, esto. Outra. Da igual. Xa está, cambio. A cal queres, a ver, a cal queres. Xa está, xa lle din. No, que se apaga, muller. Por dalle esa. Aí, veña, va. Mira, fariña, ovo... Pan relao, pero neste caso tes un pan relao un pouco especial, non? No, é normal.
Sí? Sí, un poquinho máis gordiño, Máis pero... gordiño. Sí. Vale. Vale. É que hai moita marca. Escollíchelo, claro, escollíchelo ti ou foi así porque... No, che gusta? escolleronmo. Escolleroncho, vale, escolleroncho. Mira, fariña, ovo e agora... Pan relado. Pan relado. Vale, moi ben. Aí vai. Que nos chaman, que hai 50 euros en xogo. Imos ata o Corgo. Carmen, que tal? Boa tarde. Buenas tardes. Como estás? Bien. A ver, gustan Mirando as o croquetas? programa. Moi ben, así me gusta. Gustan as croquetas ou non? Sí, moito. E cales son as que máis che gustan do mundo mundial? As de bacalao. As de bacallau, non falamos ricas, delas. tan ricas. Non falamos delas, pero o bacallau, a verdade é que as croquetas de bacallau son sempre un acerto. Moi ben, sí. Son sempre un acerto. Oi, Carmen, supoño que quererás 50 euros. Bueno. Bueno. Home, se mo dis así non chos dou, Home, sí, damos. Ah, vale. Pois Sí. vamos alá. Con que acompaña Begoña as súas croquetas de brócoli? Con pulpo a grecia. Moi ben, 50 euros que marchan para o Corgo. Moi ben, Carmen. Vale. Bueno, que prefires, os pasteliños de Xulio ou as croquetas de Begoña? Bueno, non sei. Eres ben galega, por eso, Eres ben galega. Probado. Bueno, por nada, a ver quen gaña, tens que seguir vendo o programa. Vale, pues un biquiño para todos. Un bico para ti, gracias por chamar. Chao. Gracias. Vale. Par fritir ou podo marchar? Podes marchar. Vale. Tarda un pouquiño en fritir. Moi ben, Estásme sigue- cantando aceite. Sigo facendo boliñas. Veña, vamos Moi con ben. Xulio Mato. Hola, Xulio. Bueno, mira, Que tal? estou facendo unha salsiña para este pasteliño, vale? Vale. Aquí teño un poquinho de nata e o brécol. Pero tes un pouquiño de nata e leva que restos de Sí, brécolo ou algo. eso te iba a decir, mira, eso te vou explicar. Collemos o brécol, Ajá. e xa co cañoto vamos utilizar para a crema, vamos a rascar un pouco máis aquí tamén, mira. Aquí rascamos así, Ah, ves? vale, as floreciñas todas, non? Así nos sirve para darlle sabor, Que guai. para darlle un toque de color moi bonito. Moi ben. Eso guardámoslo para calquera outra cousa. Os cañotos estáos guardando aquí, Eso é. para que os vexan na casa, estáos guardando aquí os cañotos. Vedes? Para despois utilizalos, Claro, porque eso podes podes facer, con utilizar, eso podes eso, facer un caldo, o unha que queiras, crema, o caldo, o que se crema, o queira. que che dé a gana. Que se queira. Moi Normalmente ben, moi ben. o brócoli ten mala fama cos nenos, Ajá. que hai que andarlos disfrazando. As miñas, por exemplo, a pequena xa non queren nin ver, Pero a mí maior gusta, sí. O brócoli a min, a verdade é que me gusta bastante. Mira, entón isto, como está moi finiño cortado, vai nos cocer enseguida. Entón, aí vamos a botar un poquinho de queixo. Bueno, eso vais a fundir en 0, Claro, eso vai a fundir enseguida. Eso, Vamos rapidísimo. botando según nos vai pedindo. Moi ben. E xa temos a nosa salsiña aí lista. Eso vai ser o acompañamento dos pasteliños que está facendo Eso Xulio. é. Creo que é o momento de preguntarlle ao público. Pois a ver que lle o parece. público. Veña, vamos alá, vamos co público da Voltas co Prato, vamos con María de Carballo. Un aplauso para vos que estades aquí, aguantándonos. Que tamén é un traballo, Tamén é un traballo. E nós encantados de que estén aquí. A ver, querida, como estás? Dime, hombre. Como estás? Bien, bien, bien. Estás ben? Muy bien. Sí, aquí é recente ben, verdad, neste plató. Oi, igual é que... Ti algunha vez estiveras nun plató de televisión que cheirás tan ben como No, este? a verdad que no. Non os hai, No. Non hai outro, No, Ves? ten que ser na televisión de Galicia. Ten que ser na nosa, claro, na televisión. É así, é así. Bueno, vendo que estás vendo, supoño que tens máis curiosidade polo de Xulio. Hombre, sí, porque é a primeira vez que o vexo, xa chicute antes, pero aqueles tamén teñen moi boa pinta. É que eu tamén a pinta do de Begoña, cuidado, Begoña, moi ben. A máis Begoña leva moitos anos facendo croquetas. É a mestra croqueteira de Ríos. Mira que ben, pois... Deronlle o premio de croqueteira maior. En serio, en serio. Pois eu levo moitos anos facendo croquetas, Tamén? pero non me dixo ningún premio. En Carballo nada. Nada. Bueno, vai no haber que pedir á alcaldesa ou ao alcalde. Pois seguro, é Ves? alcalde. O alcalde, pois o alcalde, ves? Vamos a preguntar aquí a que tes ao lado. Hola, que tal? Hola, que tal? Boa tarde. Moi ben. A ver, Igual. eres máis de croquetas ou de pasteliños? A mí gustame todo. Gustache todo? Así estou. Pasas como a min. É o vicio da comida, verdad? Exacto. Bueno. Vivimos para comer, me Para comer, parece. verdad? Sí, sí. Que rico está. E digo eu, despois probarás, non? Hombre, si me dan, sí. Encantadísimo. Eu encantadísima de la vida. Pois moitas gracias. Pero seguramente que estarán riquísimos os dous. Probablemente. Moitas gracias por participar. Igual. Un aplauso para a xente que está connosco aquí na Voltas co Prato. Vamos con Xulio. Veña, vamos con Xulio. Xulio. Pois mira. Xulio Mato. Ostras, mira, xa. Acaba de soar Pasou media hora, galo. Media hora, Mira a paliza que lle deches á xente. Media hora aí. de televisión, Vale, mira, Que ves che parece? como xa está espesando? Ajá. Hai que irlo movendo ben para que non se nos O sea, agarre o esta é a queixo. salsiña que vai acompañar Eso, mira, o que estabas a Ves? facer ti. Vale. Os teus pasteliños. os pasteliños. Que xa sonou, entón, vámonos Moi ben. quitar Vamos A ver ao o que forno, quedou. que Vamos a recordamos baixar que un foi poquinho. media hora a a 180 graus. 180 graus.
Claro, e o Veña, resultado pois ten que ser algo así Bueno, o parecido. resultado é unha maravilla. Vadelo ver Ten que ser agora na algo así casa, pero o parecido. resultado é unha maravilla. Buah, Eh? que pasada. Mira, fixadevos que pasteliños, E aquí teremos que ter pasteliño. Hola, que chulos. A ver, corto, quero velo polo medio. Sí, ver. ten que ter dentro o noso, ves? Hola. Biscoito, o recheo. e Moi o ben, biscoitiño. Moi ben, que maravilla, Que maravilla de Xulio. E este E a salsiña vamos a utilizar ahora para bañar aí. Esta é a Entón, salsiña se queres, despois para pode ir bañalo, emplatando. non? Sí. Esta é a salsiña para bañalo, non Esa despois. salsiña co que vamos bañar. Pois creo que chegou o momento de repartir 50 euros contigo. Pois vamos. Que ainda que me calles un pouco mal, pois mira, Vamos, quero repartir vamos. cartos A mí se me contigo. queima no bolsillo. Vamos alá. De que son os pasteliños de Xulio? De brócoli, polo e queixo. Con dous válenos, con dous ingredientes válenos. Só dis ti. Sí. Con dous valenche. Sí. A mí vale. Mira xa, repíteo por si acaso. Brócoli, polo e queixo. Vale, pois veña, vamos alá. Hola, que tal, Dolores? Boa tarde. Hola, boa tarde. Que tal en Monforte? Ben, ben. Ben en Monforte, de maravilla en Monforte. Sí, de maravilla, moito dor. Sí. Bueno, Dolores, por 50 eurillos. Ben. Vamos alá, por 50 euros. De que son os pasteliños de Xulio? De brécole, queijo e polo. Bueno, dixos tres. Dixos tres. Moi ben, Dolores. De brécole. Eu, se poidese, mandabache 100, pero só che podo mandar 50, vale? Escoitache? Vale. Mando-che os 50. Ya non me escoitou. Non. Bueno, Dolores, non pasa nada. Leva os 50 euros, un bico grande. Vale, bico. Veña. Bico. Chao, chao. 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 mira, vamos poñer aquí. Non sei se hai música fúnebre neste programa, porque... Xa está Espera, vou non casi. facer eu. Chan, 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 chan. Mira, xa está. Tu vedes problemas, Begoña? Sí, a sartén. O cazo non me foi... Xa. Non era do meu agrado. As begoñadas, creo que lle quedaron un pouco crúas, as croquetas, non? No, están casi, Sí. Xa Bueno, verás. chegou o momento de que veña a probar a nosa convidada e non sei como estarán esas croquetas. Bueno, vámoslo ver. Vámonos, A ver que Pues pasa. veña, vamos chamar a nosa convidada de hoxe que veña a probar, por favor, un aplauso para ela. Vamos. María de Carballo que vai ter que probar agora, María, vente por aquí, vente conmigo. Non as mires, non as Ah, mires. non podo mirar. Non mires o de Begoña, non mires. Ponte aquí. Aquí, castigada. Non mires. É máis, vas ter que pechar os ollos para probar o de Begoña. Bueno, por qué? Non sei. Uy, qué pinta. Eu vai por meterme con ela un madre. poquinho. Qué pinta. Oh, eu xa quero comer. Pois come. Veña, pois come, vai probando. Aí están os pasteliños de Xulio Mato, que nunca probara a nosa convidada María, e di que vai probar hoxe por primeira vez. Así que, a ver que lle parece. Todo brócoli hoxe no programa. Begoña tuvo problemas cas súas croquetas. Bueno, Pero Aí foron. Aí foron. Así que a ver como lle quedan. Xa probou os pasteliños de Xulio Mato, vai coas croquetas case feitas de Begoña Vázquez. Non están feitas, Sí. Espera, estás ben? Estou ben. Están Sí, feitas. Son cousas do directo. Son cousas que pasan, sí. Un apuro, verdad? É un apuro. Pero, problema. pero ao final saliches para diante. Salín pa diante. Bueno. Hai que salir, nas cociñas hai que salir pa diante. Hai que ser. Eres moi boa, En la vida. Eres moi boa. Veña, Moi vamos alá. ricos, moi ricos. Tan ricos. Riquísimos. Bueno, resolveu Begoña que ao final é o importante. María de Carballo, quen gañou a voltas co prato do día de hoxe? Sinto, Julio, pero a min... A pesar de todo, Begoña Vázquez! Non contabas, ¡Oh! ¡Qué maravilla! ¡Qué Está maravilla! moi ben, moi ben. Señoras, señores, nós temos que marchar. Queden coa actualidade, queden coa hora galega. Vémonos mañán cociñando na voltas co prato. Chao. Hasta mañán, gracias por estar aí.